Bo día a todas e todos. Damos vos a benvida á presentación da nova edición do Rías Baixas Film Fest da Deputación de Pontevedra, que aglutina aos mellores festivais do audiovisual da provincia e contribúe á difusión da nosa cultura. Entre maio e decembro poderemos ver algunhas das mellores propostas audiovisuais galegas, nacionais e internacionais de distintos xéneros e temáticas que poucas veces chegan aos circuitos comerciais. Antes de presentalos, imos ver un resume dos festivais do ano pasado. Everything's a bore. I don't know that much, but I know about keeping score. And if there's one thing I know for sure, it'll be a long cold day in hell when I take you back. Temos que facer os guións da audiodescripción, temos que ir a gravar unha sala aquí en Vigo, as audiodescripcións, e despois temos que facer o subtitulado. A maiores temos intérprete de signos, e este ano por primeira vez temos as mochilas vibratorias que nos deixa o Concello de Nigrán. Despois, o que nos gustaría é que algún día todo o festival estea subtitulado audiodescrito, e que incluso xa nos non o teñamos que facer porque xa cheguen todas as curtas audiodescritas e subtituladas. No mires, no escuches, no hables. Ponte la máscara, la máscara. Ponte la máscara, la máscara. Porque todos llevan su disfraz. Todo es fantástico, fantástico. No mes de maio celebraremos dous festivais.
Playdoc, Festival Internacional de Documentais de Tui, entre os días 4 e 8, e o Festival de Cans no Porriño entre os días 18 e 21. No mes de setembro celebraremos 3 festivais. O Festival Primavera do Cine en Vigo entre os días 6 e 11, o Festival Internacional de Curtametraxes de Bueu entre os días 11 e 24 e o Galician Freaky Film Festival que terá lugar en Vigo entre os días 23 de setembro e 1 de outubro. En outubro celebraremos tamén o Festival de Cine Inclusivo de Vigo entre os días 18 e 22 e Curtas, Festival do Imaginario, que terá lugar en Vilagarcía de Arousa do 21 ao 30. A derradeira cita desta edición será o Festival Internacional de Cinema de Pontevedra, que se celebrará entre os días 13 e 18 de decembro. Imos escoitar agora a dúas persoas representantes dos festivais. En primeiro lugar, Manuel Pena, director do FIC Bueu. Hola, que tal? Bo día. Bueno, ahora un pouco mirando o resumen dos vídeos e un pouco o cartel dos festivais. Parece que está un pouco feito a propósito a diversidade de festivais que hai na provincia. Parece que está diseñado porque hai festivais de todo tipo. A verdade que é un orgullo para a provincia. Un pouco pensando en nome de todos os festivais, que palabras podía un pouco dicir aquí, penso que me gustaría un pouco resaltar dúas cousas. Por unha parte, pois o carácter das asociacións que forman os festivais, no? Todas pois asociacións que creceron nacendo como moi pequeniñas, son asociacións sen ánimo de lucro, e pouco a pouco foron medrando, foron profesionalizándose, pero todo iso non podía ter lugar sen a pasión por que son os festivais, o cinema e pola cultura, no? Ese tecido asociativo tan importante que hai en Galicia e que é unha parte moi importante da nosa cultura. E agora, cando viña para aquí no coche, viña un pouco escoitando, viña falando pois do rollo este da federación, de Piqué, do fútbol, que donde todo se move absolutamente por os cartos. Entonces creo que de valorar este esforzo que facemos pois toda a xente que estamos involucrados neste mundo da cultura. Por outra banda, tamén me gustaría salientar a importancia e dimensión que acadaron as programacións dos festivais de cinemas. Creo que é algo moi salientable que máis aló das proxeccións que digamos que o esencial nun festival de cinema e o que dende fora podes pensar que hai nun festival, pois se presentan películas. As programacións dos festivais actualmente teñen unha dimensión pois que abordan actividades de cara á formación de novos públicos, de os máis pequeniños. Miramos aí pois algunha actividade de novos cinemas nos colexios, nos propios festivais, tamén para público adulto, onde fomentamos pois espectadores e cidadáns, en xeral, críticos. Entón, creo que esa é unha parte moi importante que estamos a traballar moito nos festivais de cinema e que creo que é unha labor moi salientable. Despois, no crecemento dos festivais, pouco a pouco, pois toda a tarefa de promoción, de fortalecemento, de formación da industria tamén é algo que impregna cada vez máis as nosas programacións, e creo que o impacto na industria audiovisual galega dos festivais cada vez é maior na promoción das nosas creadoras e dos nosos creadores. Nos festivais de cinema hai confluencia con outras disciplinas artísticas, colaboramos con festivais, con outros festivais tanto de Galicia como fora de Galicia. O impacto dos festivais fora do noso territorio cada vez é maior, a repercusión en medios tamén, non? Entonces penso que todo iso é algo moi especial dos festivais de cinema que temos que pôr en valor. E de cara ao futuro, hai festivales que ainda están medrando, están, digamos, consolidando as súas programacións, pero hai outros festivales que xa levan estabilizados uns anos. Entonces tamén temos que, dentro dos festivais, como das administracións, plantearnos que non é suficiente, que temos que seguir sendo viciosos, crecendo, chegando máis alá. Entonces, pois, bueno, temos que xuntos traballar un pouco en seguir por aí. Penso que de cara ao futuro tamén os festivais de cinema teñen un papel moi importante, onde as plataformas o están copando todo, as salas de cinema están sufrindo, e creo que os festivais de cinema, con ese contacto humano, onde todos nos podemos ver, tocar, falar, temos contacto directo cos cineastas, creo que ese é o noso potencial, e creo que no futuro os festivais de cinema ainda van a ter unha importancia máis capital, polo que auguro unha moi boa
trayectoria a todos. Por la miña parte, nada, quería poñer un pouco iso en valor, gracias tamén á Diputación. Creo que a marca Rías Baixas Film Fest, que ainda que xa ten un par de anos, pois non fixo máis que nacer fai nada. Creo que ten que non só ser unha marca, senón ser unha ferramenta para este futuro. Creo que así está sendo. A comunicación coa Diputación xa dende anos está sendo moi boa e tamén auguro por aí un bo futuro nesta relación. Así que nada, graciñas por vir, sorte aos demais festivais, sobre todo os que van en maio, a Playdoc e a Cans, forza. Escoitamos tamén a Ana Gontat, responsable de programación do Festival Primavera do Cine. Ola, bos días. Bueno, eu trouxen chuletiña e procedo a ler. Prezadas compañeiras e compañeiros, quédanos por diante unha fermosa e complexa responsabilidade, a de lembrar ao público por que goza do cinema. Logo de 2 anos de pesadelo pandémico, nos que boa parte do público atopou o seu cunchiño cinéfilo nas plataformas, agora temos que lembrarlle por que todo o mundo ten que volver ás salas, lembrarlles por que nos gusta o cinema, por que queremos ver cinema do mundo inteiro, por que nos dá curiosidade a nova película desta directora ou o novo xeito de narrar destoutro director. A resposta máis obvia é porque é unha boa maneira de sair dunha mesma para logo volver discutir cunha mesma e co mundo con puntos de vista renovados. E canto mellor é isto, cando ademais de dialogar coa película e cunha mesma, podemos dialogar tamén con outras 500 miradas. Este ano haberá, en suma, un bo feixiño de festas en torno ao cinema da nosa provincia, nin máis nin menos que 8 grandes festas. E digo en torno ao cinema e non do cinema, porque un festival excede en moito arte que o motiva. O cinema fala de nós como individuos, como colectividade e como civilización. É por iso que sinalo a importancia de que sexa unha experiencia colectiva e a importancia tamén que ten o perfil de cinema independente para os nosos festivais e para o cinema en xeral. Porque vivimos nun mundo que semella agacharse nas súas certezas cívicas e democráticas, por iso que denominan a guerra cultural, que non ten nada que ver coa cultura, é oposto a ela de feito. Porque non se trata de outra cousa que o novo pulso co que ideoloxías totalitarias, xenófobas, machistas e liberais desafían a convivencia democrática e inclusiva que tanto custou construir. Entre todas e todos, faremos da recuperación do espazo libre do cinema en salas unha victoria da sensibilidade colectiva. Só me queda agradecer á Deputación o seu papel militante ao longo destes meses escuros loitando por manter viva a cultura, propiciando non só a supervivencia das persoas que a crean, senón tamén a subsistencia desas tarefas tan complexas como enriquecedoras que son a formación e a creación de novos públicos. Por iso e por todo, grazas. A continuación, a presidenta da Deputación de Pontevedra, Carmela Silva, vai nos dirixir unhas palabras. Bueno, bo día. Lle dixen a Victoria Alonso que levantara e se posera aquí conmigo, porque aínda que eu vou a comentar algunhas cuestións que creo que son relevantes, o traballo o fai a área de cultura liderado por Victoria Alonso. Eu falo, pero ela é quen fai posible, non, que poidamos traballar conxuntamente, es que menos que darlle o protagonismo que se merece. Tamén está aquí con nós Xosé Leal, que foi no primeiro mandato o responsable da área de cultura da Deputación de Pontevedra e quen pois puso en marcha todo este traballo que hoxe está moi consolidado, que tamén lle quero recoñecer todo aquel traballo, non? Eso creo que tamén marca a diferencia, non? A xente que sabe que non camiña sola, que non ten todas as ideas, que non fai todas as cousas, sino que recoñece o traballo que fai posible que as cousas podan avanzar. Así que, Vicky, gracias a ti, a toda a túa equipa polo traballo, e tamén a ti,
soselear por iniciar toda esta andaina. Antes de comentar 3 ou 4 ideas, porque hai algunhas cousas deste mundo que me preocupan e que creo que estes festivais empoderan que se poden facer as cousas de outra forma, dá un certo optimismo pensar que sí, que se poden facer, que o pensamento único non ten por que ser o que domine o mundo. Antes deso, quería comentarvos que hoxe está aquí entre nós Ricardo Álvarez, é vicepresidente de AEGAS, Asociación de Empresarios Galegos de Sao Paulo. O seu avó saiu do Porto de Vigo a finais do século XIX, tanta xente nosa tiña que emigrar por causas políticas ou por causas de carácter económico, buscando unha mellor vida alén do mar. El e bisneto teñen moitas asociacións culturais, empresariais, deportivas en Santos, de onde era Pelé. Bueno, que eu teño así unha dobre vida, non? Con isto do fútbol, entón, a miña mente me xoga malas pasadas a veces. E quería nomealo, está aquí, para que tamén saiba que aquí nesta provincia, na provincia de Pontevedra, hai unha potentísima cultura vinculada ao cinema. En Brasil tamén é un país moi importante en todo o que se refire ao mundo do audiovisual, tamén con unha potente presencia do cine independente. De feito, moitos dos festivais pois temos visto cintas, non, que veñen de esa América que non debemos de olvidar, que nos abriu as portas, e recordar que nós agora, que somos herdeiros desa emigración, herdeiras, debemos abrir as portas a todas e a todos, porque os seres humanos son seres humanos, nazan donde nazan e teñen dereito a que todas os recibamos coas portas abertas. Quería comenzar así, gracias, Ricardo. Imos establecer unha relación potente con ese Brasil, non? Que nos abriu a portas a tantas galegas e galegos que salían daqui da Porto de Vigo. Dito isto, comenzamos unha nova andaina de os Rías Baixas Film Fest. Eu creo que é unha andaina de éxito. Por qué? Porque moita xente, organizadoras e organizadores, en varios concellos desta provincia, tiveron a ambición de que se fixeran festivais de cinema que permitiran que a cultura ocupara un espacio central neses concellos e máis aló no conxunto da provincia de Pontevedra, convertíndonos nun gran referente en Galicia, en todo o estado de esta organización de festivais. Eu quero dar miles de gracias ás organizadoras e aos organizadores. Sei do difícil, sei da escasez de recursos, sei do insente traballo que hai detrás de cada festival. Cada vez que se realizan vemos o resultado, pero hai todo un ano de traballo detrás, con moitos sinsabores, moitas veces, pero ao final festivais espectaculares que enchen de vida cultural os concellos onde se desenvolven, que permite que a xente poida ademais ter miradas diferentes. Eu estou moi preocupada porque o mundo do audiovisual, do cinema, ten unha enorme capacidade para crear visións do mundo. E vexo que cada vez máis, non, hai grandes poderes económicos tamén no audiovisual que están a facer que as miradas parezcan únicas, non? Con un enorme poder, non, das plataformas que nos reclúen nos nosos fogares, sentados nun sofá pasivos, pois podendo visibilizar moitas veces cousas de grande calidade, pero outras pois que forman parte, non, da creación de un pensamento que non construe sociedades diversas, con pensamentos diferentes, plurais,
que é como ten que ser a construción do mundo, e os festivais de cinema que tanto defenden tamén o cine independente, ese cine que ademais ten moitas miradas, que é moi crítico, que nos obriga a pensar, que nos obriga a tomar posición tamén como sociedade, pois valores engadidos ao feito de que se poda visualizar cine ademais de enorme calidade. E logo que aquí, nesta provincia, poidamos ter a grandes directores, a grandes directoras co que podemos dialogar en primeira persoa. E os concellos cheos de vida cultural, non? É maravilloso, non? É unha sensación de que sí, de que hai esperanza en que podemos construir outra sociedade, non? E, dende logo, eu teño claro que o cinema ten un enorme poder. Por lo tanto, creo que temos moito que agradecer ás organizadoras e aos organizadores dos festivais e tamén os concellos onde se desenvolven, non? Durante os días que hai os diferentes festivais, que enchese de vida, non? E vemos a xente sorrir, verdad? Que necesidade temos de que a xente sonría, de que viva en primeira persoa a cultura, que ademais non sexan unha vivencia estática ou pasiva, sino que formen parte real de todo o que acontece en torno aos festivais. Creo que nos estamos a convertir esta provincia nunha grande referencia. Creo que a Deputación de Pontevedra, como o resto das administracións, teñen a obriga de apoiar estas grandes ideas que nacen da sociedade civil, onde hai moitísima intelixencia e moita capacidade para crear. As administracións públicas teñen que estar ao lado das creadoras e os creadores, por lo tanto, non facemos nada que merezca ningún tipo de agradecemento. Facemos o que deben facer as administracións públicas. E agora, que fai 2 anos que creamos o Rías Baixas Film Fest e que estamos avanzando para seguir construindo non só unha marca, sino para referenciarnos, para ser capaz de convertirnos nun referente para que moita xente mire cara a nós ao que se está facendo e tamén para ter esa mirada de internacionalización. Imos agora a poñer en marcha esas xornadas con Portugal, eses veciños irmáns cos que temos tanto que construir e que tamén están apostando moito por os festivais de cinema. Non vou a facer spoiler, xa o presentaremos cando corresponda, hoxe non é o día. E todo o que ten que ver con que a xente vaya coñecendo esta idea de crear e de xuntarnos, non? Cada un dos festivais traballando cos outros para crear unha estrutura potente, traballar polo ben común e saber que cada festival é moi relevante para cada unha das organizadoras e organizadores, pero que xuntos somos máis fortes e que xunto ademais temos tamén máis capacidade reivindicativa. Así que eu remato dando vos as gracias, desexando xa que comencen o Playdoc, Festival de Cannes, Festival Primavera do Cine, FIC Bueu, Galicia Freaking Film Festival, Festival de Cine Inclusivo de Vigo, Curtas Festival do Imaginario, novos cinemas, e que a provincia de Pontevedra se convirta nunha gran referencia. Creo que somos a provincia que máis está apostando pola cultura, temos un enorme talento, viva o talento, vivan os festivais de cinema, e grazas a todas e a todos vos que sodes un orgullo para esta provincia e para Galicia. De verdade que miles de gracias. Bueno, este é o noso momento, a nosa escena. Aquí rematamos a escena do Gardalombos. Ti vas a facer como que recolles este premio de parte do Rías Baixas Film Fest e agradeces, e eu te vou a salvar a vida. Estades preparados todos, non? Cada un xa sabe o que ten que facer. Disculpe, directora, me teño que cambiar ou... Sí, cámbiate. Veño agora, Lembrate, estás aquí para agradecer o teu premio. Sí, por ali. Cerca, sí, en un momento, por favor.
asesino. O asesino. Comproba que non este cargada, non fagamos un Baldwin agora. Cada uno seu posto. Sí, directora? Sácame o perfil un pouco. Sí, FX. FX, sí. É que é o único que temos. Tranquila, Carmela. Xa sabedes, cando vai aos disparos... Vamos a disfrutar a escena. Ai, o pañuelo. Preparada, Carmela, ti só tens que agradecer. E de repente, ti xa sabes a frase, non? Sí. Como era? Adeus, non! Claro, non é sayonara, baby, E saúdos, Carmela, de parte do Rías Baixas Film Fest. Flamingo, concentración... ¿Preparados? Sí. O pinganillo, o pinganillo. Pinganillo. Bueno, no teña pinganillo. ¿Preparada, Carmela? Preparada. Sí. ¡Acción! Bueno, recibo con emoción este Óscar. Flamingo, por favor. Carmela. Moler antes de que te dispares. Por favor, FX. Repetimos. Remató FX, ahora tienes que hacer pañado. ¿Vale? Ay. Un pouco máis alto, Sí. todo. ¡Acción! Recibo con emoción... ¡Ay, Carmela! ¡Ay, Carmela! ¡Ay, qué desgracia tan grande! ¡Corten, ¡Ah! Ahora sí, ¿no? Ahora remato. Bueno, ahora me parece que sí, que se remató.